Esta mañá nos estudios de Onda Cero nos acompaña Alba Nogueira, catedrática de Dereito Administrativo da Universidade de Santiago, pero tamén candidata a reitora da Universidade de Santiago. Dona Alba Nogueira, moi bons días. Bon día. Como está vostede? Ben, ben. Bueno, como vai levando esta campaña electoral? Como vai levando esta nova experiencia, ¿no? Que é candidata a reitora da Universidade de Santiago? Sí, bueno, por unha parte con moita ilusión, pero con moito traballo, a verdade que levamos xa máis dun mes de encontros con unha boa parte da comunidade universitaria, porque é complexa, hai moitas facultades, moitos centros de investigación, PTXAs, PDI, estudantes, entón, bueno, hai que falar con moita xente, entón, por unha parte canso, pero ao mesmo tempo é unha experiencia emocionante e que, bueno, que me está gustando. Alba, como decidiu vostede dar este paso? Quero ser reitora da Universidade de Santiago, por certo, vai ser a primeira reitora, porque son 4 candidatas, primeira reitora na historia, non? O paso que dou eu realmente non é un paso que deu soa, é parte dun paso que dá un colectivo que represento, que leva traballando tempo na universidade, no claustro, no Consello de Goberno, que son os órganos que gobernan a universidade, facendo propostas do que forman parte pois, decanas e decanos, directores de departamento, xente que está nos grupos de investigación. Entón, realmente fixemos unha reflexión conxunta de que era o momento de renovar a universidade. As outras ofertas electorais formaron parte dos dous anteriores equipos de dirección da universidade e, no fondo, serían apostas pois, por retroceder ao mandato de Viaño ou polo continuismo do actual mandato, e nos pensamos que somos a candidatura que representa unha renovación da USC para colocar a Universidade de Santiago pois preparada para un futuro que ao mesmo tempo é complexo pero ilusionante. Como vería vostede a Universidade de Santiago se vostede chega a ser a reitora? É dicir, cales serían os obxectivos ou os seus anhelos, os seus desexos para, digo, nosa universidade, porque a universidade dos galegos, sí, pero tamén dos composteláns, tamén dos lucenses, non? Pero sobre todo dos santiagueses, non? Eu creo que dixeches ben ao principio. Eu creo que Santiago sigue sendo a universidade de referencia para Galicia. É a Universidade da Cidade de Santiago, é a Universidade da Cidade de Lugo, pero ao mesmo tempo nos vémolo nas aulas, temos moitísimos estudantes de toda Galicia e de fora de Galicia. Pero sigue sendo a universidade referente no sentido de que seguimos producindo a mitade da investigación que se fai en Galicia, de 3 universidades que unha produza máis da mitade é relevante, e ao mesmo tempo somos a universidade que cando se publica os prazos de matrícula, primeiro capta alumnado e se pechan as titulacións nosas, mesmo as duplicadas ou triplicadas. Entón, Santiago sigue sendo esa referencia, e como eu vexo ese futuro? Pois eu vexo un futuro no que a tradición de 500 anos e esta posición que gañamos históricamente debe manterse, e para iso temos que mover un pouquiño as nosas estruturas internas. Creo que compre un esforzo de modernización na forma de funcionar, compre simplificar moitos trámites que temos que fan difícil que a xente que traballa na USC traballe cómodamente e facilmente, porque sen esa posta a punto de forma de traballar, de titulacións que ofrecemos, creo que podemos xogarnos perder o paso. Entón, eu creo que non o podemos permitir, nin creo que poda permitir Galicia perder ese efecto tractor que ten a Universidade de Santiago. Nos últimos meses, nas últimas semanas, se falou moito dunha facultade, a Facultade de Medicina. Cal é o seu punto de vista con respecto ao futuro da Facultade de Medicina, que é un eixo fundamental da Universidade de Santiago, non? Bueno, a meu punto de vista é que cando se pactaron os mapas de titulación houve unha especie de acordo non escrito en que todas as universidades íbamos respetar certos símbolos así emblemáticos de cada universidade. Era o caso de Medicina en Santiago, única no sistema universitario galego, era o caso de Arquitectura en Coruña e era o caso das enxeñerías máis clásicas, industriais ou telecos que están asociadas clásicamente a Vigo. Entón, eu creo que ese acordo non escrito, pero que está aí, debería terse mantido, non haber estas actitudes que houve nos últimos tempos de un certo forofismo localista que non ven ao caso. En todo caso, eu creo que a
cando eu sexa reitora, para min o máximo empeño vai ser que Santiago teña unha titulación de excelencia, que oferte unha formación boa como leva facendo para xeracións de estudantes e que poña os millores profesionais sanitarios, investigadores biomédicos e médicos no noso país para seguir mantendo o que eu creo que tamén é outro sinal distintivo da Universidade de Santiago, e é que ten un polo ao redor do campo da saúde moi potente tanto no ámbito da docencia como no ámbito da investigación. A Universidade de Santiago, que está profundamente vencellada á cidade de Santiago de Compostela. Alba, como ve vostede esa relación entre a nosa universidade e a nosa cidade? Eu creo que é unha relación que non se pode separar Santiago desa idea de que é unha das... dentro de toda Europa, non só en España, é unha das universidades europeas con tradición. E eu creo que neso probablemente teñamos incluso que facelo millor, porque eu creo que hai universidades ou cidades que se identifican máis ca súa universidade, e incluso unha cousa que comentei en algún debate simbólicamente, no? Que cando entras en Santiago nos sinais poña universidade, reitoría, que se vexa que eso forma parte do tecido cidadá. Ademais, tendo a sorte de que temos os dous campus, tanto nortes como o que está no Casco Vello, como o campus sur ou o campus Vida, integrados no tecido da cidade. Entón, eu creo que ese é un elemento moi relevante. Pero podemos facer outras cousas. Eu creo que hai experiencias en algunhas das nosas facultades de relación máis próxima co seu tecido de barrio, de cidade. É o caso, por exemplo, das actividades que está facendo a Facultade de Filoloxía, cas asociacións de veciños culturais do seu barrio, e iso eu creo que podemos incrementar eses lazos. Igual que lle demandamos, cando me entrevistei ca alcaldesa, a cidade pois un esforzo en manter os espazos cidadás que usa toda a cidadanía, pois nos campus é un estado mellor de conservación, porque neste momento tampouco creo que sexa o modelo de cidade de Santiago que o campus sur, por exemplo, sexa un aparcadoiro de coches. Sí, o campus sur que, bueno, canto menos ou a residencia, como chamamos. A residencia, efectivamente, os compostelas chamamos a resi, non? A residencia, non? Sí. Que é un espazo universitario, por definición, pero creo que tamén un espazo que os composteláns levamos no seu corazón, porque desde que somos pequenos forman parte das nosas vidas a residencia. Sí. E dá a sensación, Alba, de que hai unha relación moi estreita entre a Universidade de Santiago e a propia cidade, porque nós os composteláns convivimos cos universitarios, cos profesores, coas facultades, de un xeito moi natural. Sí, desde sempre. Eu lembro de nena xogar pois nas canchas de patinaxe que hai ali, ou ir a pasar a tarde cos amigos nas gradas da piscina, das pistas de tenis, non? Sí. Entón, eso, e o uso das instalacións deportivas por parte da xente de Santiago pois é moi frecuente, da piscina, das pistas de tenis, ou simplemente ir pasear aos dous campus, digamos, os que están fora da méndoa da cidade. Entón, eu creo que eso ten que conservarse, esa idea de que a cidade é universidade, a universidade é cidade, pero ao mesmo tempo, eu creo que precisamente porque somos cidade, eu creo que a cidade ten que ter a cidade, o consorcio, porque non é só o concello, eu creo que nos pedimos a alcaldesa que faga ver no consorcio as outras dúas administracións que os nosos edificios históricos son un emblema non só tampouco da cidade de Santiago, sino de Galicia, que conservar ben a Facultade de Historia, o Pazo de San Xerome, a Facultade de Medicina, son bens de tanta relevancia como moitos dos bens eclesiásticos que hai en Santiago que o consorcio rehabilitou. Entón, para nós tamén é importante que haxa aí un investimento fora do que é a liña da financiamento autonómico para manter os edificios históricos da cidade. Desde logo que sí, suscribimos totalmente. Alba, entendo que vostede cree que fai falla unha renovación de ideas, unha renovación de proxectos, e mesmo defende abrir un tempo novo na institución. Que é o que bota en falla neste momento? Eu creo que as anteriores equipas reitorais xestionaron o día a día con acertos e desacertos, pero esqueceron planificar como camiñar cara ao futuro.
E nestes momentos as universidades están tendo tempos relativamente complexos. En España estamos vendo un aumento moi importante das universidades privadas, que están facendo unha competencia moi dura, por exemplo, na oferta de mestrados, e iso debe facernos pensar que oferta facemos, incluso temos medidas, por exemplo, para cousas tan simples e abandonadas, sin embargo, como que os nosos plazos de matrícula nos dificultan cantar os estudantes porque o facemos demasiado tarde, cando xa buscaron a cubillo noutros lados. Temos que pensar que oferta de cursos, posgrados, etcétera, con un grado importante de internacionalización facemos dentro de alianzas europeas que hai para poder ofrecer unha oferta selectiva, estratégica, pero nese ámbito. E temos tamén que pensar como reformar, como ensinamos, que profesionais formamos no momento da intelixencia artificial, no sentido de que teñen que estar preparados para usala, pero temos que ter xente formada para aportar un plus ao mercado de traballo que non aportan as máquinas. E iso fai falta que pensemos que traballos lle encargamos, como formamos cabezas e xente que pense, que sexa creativa, máis que formar autómatas, non? Entón, eso creo que require un cambio de metodoloxías, entón, eses retos eu creo que se abandonaron, que os adiamos demasiado tempo. E eu creo que precisamente o que oferta a nosa candidatura é que é unha candidatura que ten na cabeza como cambiar ese presente, como mudar o presente para gañar ese futuro que temos que gañar para manter a universidade, que é unha universidade da que nos temos que sentir moi orgullosos, pero que ten que manter ese ranking no que estamos, digamos, de unha das primeiras universidades do Estado, ben posicionadas no espazo europeo. Xa para casi ir concluindo, estamos falando de Santiago, tamén non quero deixar pasar a oportunidade de falar de Lugo, porque tamén a Universidade de Santiago está en Lugo. Pois ben, no caso de Lugo, eu creo que aí é un campus que estratégicamente ten un abano de titulacións e unhas liñas de investigación que eu creo que conflúen no que é o centro da xenda de investigación europea, traballar en temas de sustentabilidade, de cambio climático, de territorio, de saúde alimentaria, animal, de saúde global, e incluso nos ámbito das humanidades e das ciencias sociais, hai xente traballando pois historia agraria, educación no medio rural, é dicir que é como moi compacto nas liñas e nas titulacións, e iso fai nun campus moi singular e que digamos que lle dá unha potencia moi importante, pero ao mesmo tempo eu creo que é un campus que en termos de servizos, en termos de infraestructuras, necesita que a universidade o coide máis. E eso estuvo abandonado demasiado tempo, teñen edificios con problemas severos enerxéticos, teñen instalacións ausentes deportivas, isto que falábamos de Santiago, en Lugo non as hai, e despois teñen moi mala dotación de persoal na maior parte dos servicios centrais da universidade, o que fai que non teñan apoio en moitos ámbitos de internacionalización, de comunicación, servizo médico, entón, bueno, eu creo que aí temos que facer un esforzo colectivo para que todas eses problemas se arreglen. Alba Nogueira, xa para concluir, como está levando este proceso electoral, esta experiencia, sobre todo, que perspectivas ven vostedes na súa candidatura? A simpatía que estamos tendo nos encontros é importante. Tuvemos ao longo do mes de xaneiro un montón de encontros ao longo e ancho da universidade, nos que, bueno, a experiencia que ten a equipa que me acompaña, a proposta de medidas concretas e solventes de como queremos solucionar os problemas que detectamos, teñen un retorno positivo. Entón, nós temos plena confianza en que podemos facer unha boa campaña e estar aí seguramente, evidentemente, na segunda volta e ben posicionadas para gañar as eleccións. Pois aquí o contaremos. Alba Nogueira, deseámoslle moita sorte nestas eleccións. Agradecemoslle moitísimo que estivera connosco aquí nos estudios de Onda Cero presentando o seu proxecto para a Universidade de Santiago. Alba Nogueira, moitísimas gracias. Grazas a vos.